Hola, Eu son Pablo, yo bos soy días. Salva. Hola David, Álvaro y Raúl. Bueno, primeiro moitas gracias polos agasallos. Temos por aí a axenda que nos regalastes, que como vedes estamos utilizando, está moi chula. E nada, vamos a pasar a contestarvos as preguntas que nos fixestes. E E comezamos por Raúl. a ver, comenzamos por Raúl. Raúl de Vilagarcía de Arousa, que ten 13 anos. Cal é o voso deseño favorito? A ver, Pablo, cal é o teu deseño favorito? Pois é difícil porque eu adícome ao deseño e para min son todo fillos. Non sabería dicir cal me gusta máis. Hai uns que me gustan moito e outros que sabes que se valen máis por si solos que lles das máis confianza. Pero quérelos a todos por igual. Ao final é moi difícil. Levamos máis de 1000 deseños e non teño ningún favorito, a verdad. E ti, Salva? Eu, como levo a parte de venta, pois os que máis se venden son os meus favoritos. Que sentides cando vedes alguén coas vosas camisetas? Pois a verdade é que nos gusta, non? Ao principio nos chocaba, nos sorprendía, e agora eu creo que é ao revés. É dicir, cando levas moito tempo sin ver alguén coas túas camisetas, se te parece ata extraño. A verdade que si, sentes unha emoción así como hai unha cousa de orgullo cando os ves pola calle. Que nos gustaría ser se non creáramos Rei Centolo? Que te gustaría ser, Salvador? Pois non sei, realmente, seguramente, eu estudiei Historia da Arte e antes de embarcarme aquí, ao acabar a carreira, a miña idea era facer un máster en cine, o sea que algo similar relacionado coa creatividade, seguramente. Pois sí, eu fixen Belas Artes e o meu é tamén a creatividade e a ilustración. Non sei que saída lle daría, pero dende logo sí que algo de pintar monas, de pintamonas estaría traballando seguro. Pois pasamos ás preguntas de Álvaro. Álvaro de Boiro, da zona de Boiro. Ten 3 preguntas para nós. Cando fundamos Rei Centolo? Pois Rei Centolo cumple agora 15 anos. Fundouse no 2003. No 2003, oficialmente no 2004, antes logo digamos, de ir probando por aí se lle gustaba ou non a xente e ao final decidirnos a dar o paso a montalo. E o que di Pablo, levamos xa 15 anos. Cal foi o noso primeiro deseño? Pois os primeiros deseños que sacámolos cos cartos que nos deron os nosos pais e fixemos unha tirada de 3 diseños, non? De 3 diseños que o único, digamos, que tivo éxito foi o dos pementos de Padrón. Little Green Hot Peppers from Padrón. Ese marcou un poquinho a liña do noso traballo, de como debíamos continuar. E dese fai xa, pois, 15 anos. 15 anos. De onde ven a inspiración? Inspiradesvos noutros artistas. Bueno, eso máis unha pregunta para Pablo, pero como sempre decimos, pois ao final, por ser da xeración un pouco do Xabarín e do Rock Labú, pois sempre estamos, digamos, tirando deses conceptos do Xabarín Club. E por outro lado, estudiar Historia da Arte, Belas Artes, pois tamén collemos bastante de distintos autores de outras épocas e outros lugares, non? Tanto de Galicia, de España ou de Inglaterra tiramos bastante, verdad? E de Estados Unidos.
pero bueno, que... Home, ao final son as referencias nas que te moves, non? O sea, se creciches co Shaolin Club mamando o rock inglés e todo iso, cando tes que ser creativo e cando tes que xogar con cousas, ao final xogas co que coñeces, non? Eres creativo co que tes a man. E nós pois tiramos do que máis amantiñamos e dentro deso seleccionamos o que máis nos gustaba. E nos quedamos con Galicia. E como... Bueno, Álvaro, xa te contestamos a última. Inspiradevos noutros artistas? Sí. Inspiramos noutros artistas, tanto de, digamos, de épocas anteriores e clásicos, como tamén xente que hoxendía está facendo cousas moi chulas. Pois grafiteiros, outros ilustradores e cousas así. Bueno, e pasamos ahora a David, que ten 18 anos de... Boiro! Carabote Boiro. Repetimos Boiro. Que nos pregunta, resulta vos doado entendervos? Tiramos coa barbanza. Ti, ás veces, é inevitable. Cando estás moito tempo xuntos, eu ás veces son moi ruso e salvo moi americano, que cantaba o outro. Entón pelexamos. Pero como levamos a 15 anos, somos como un matrimonio casi. Entón xa sabemos cando nos pelexamos, cando hai que despelexarse. Entón, como nos, máis ou menos nos entendemos e cada un ten un apartado dentro da empresa, pois levamos 15 anos. Sí, pero, a ver, por moito que nos pelexemos, sempre por culpa del, Sempre. ao final, se non nos entendéramos, non chegaríamos a atacar. Efectivamente. Gustou-vos sempre facer deseños? Home, eu levo a parte comercial, pero sí que é certo que nos meus apuntes do colegio e da universidade pois tiña dibuxiños así polas esquinas, pero bueno, que vos conte Pablo un pouco. Sí, é o que comentábamos antes. Realmente nós somos creativos. Sempre nos gustou pois, debuxar nas libretas, pois debuxar nas carpetas dos demais, logo empezamos a cobrar xa por facer dibuxos para outra xente e así, digamos, en darte conta, pois montamos unha empresa, pero que realmente de algo que nos gusta, que é diseñar. Ben, cal é a parte que máis vos gusta do vosso traballo? Pregunta David. Pois a min, dende logo, cando, bueno, non, a sensación é fagas o que fagas, é realmente cando as cousas salen ben, non? Cando ves que algo no que levas empleado tempo e esforzo ao final sale ben, sentes aí como Sí, a verdade é que eso, iba a decir un pouco cando se recoñece o que faz, a labor que faz, pero é o que di Pablo, moitas veces que botas moito tempo e non se valora o suficiente e gusta cando faz algo e funciona. E por outro lado temos unha parte moi chula do noso traballo que coñeces a xente moi interesante e a moita xente, non? E iso tamén te nutres para seguir traballando e mellorar. Temos a sorte de do que di Salva, de que con esa xente aprender e dende logo sempre hai que seguir aprendendo para tirar adiante. E bueno, moitas gracias polas vosas preguntas, a verdade é que están moi ben feitas e ben formuladas, gracias ás vosas profes tamén por contar con nós e cando que irades. Gracias de novo polo produto moitas galego. Gracias. E decidelle a vosa profe que nos mande a dirección para mandarvos algunha camiseta e outros agasallos. Mandadenos a dirección e os vos estalles. Moitas gracias. Hasta logo.